Chámome Marta Louzao e teño un salón de belleza, son esteticista. Fixen estética daquela había como un FP, entón fixen un ciclo de FP. Eu tiña 18 anos. Empecé nun local pequeniño, traballaba eu sola e tiña unha cabina un pouco para todo. Logo fun ampliando outro cacho do mesmo local, ao final o cacho que quedaba do mesmo local e ali estuve un montón de anos. E fai cousa de 2 ou así, cambiei-me para este que estou agora, que é un local pois xa máis grande, xa tuve que meter xente. Facemos desde as depilacións, que foi ao principio o que máis empezaba, depilacións, manicuras, pedicuras. Facemos facial, moito facial, micropigmentación, microblading, tratamientos corporales, desde o cuidado da piel, manicuras, pedicuras e depilacións. Encántame o trato coa xente e gústame pensar como mellorar, como gañar máis diñeiro, a fin de contas, é un negocio. Entón, pareceme que se traballas para ti, para te formas, pois redunda en ti. Entón, pois é unha forma de recoñecer o teu e de poder vivir do que che gusta facer. A dificultad máis grande que atopei foi o xove de 1988, que as mulleres estaban moi pouco emancipadas económicamente. Entre eso e que non era común que a xente fose ao salón de belleza, estaba como regular visto. Era unha cousa moi rara. O sea, ti, por exemplo, recomendabas unha crema a unha clienta, pero non lle podías preguntar no súper que tal a crema, con naturalidade. Era casi un secreto de Estado que unha señora se puxera crema. Como se foi superando eso? Pois entre todas. Entre todas, pouco a pouco, cada vez fomos estando máis seguras de nós mesmas, se nos poñemos cremas moi ben, se vamos ao salón de belleza moi ben, e se non vamos tamén moi ben. Quero decir, pensa que o xove do 88 non se parece nada ao de hoxe, e ese é un mérito de todas, non é nada que fixera eu sola. Limpeza, cellas, ollos, mans, pés, papos, por compromiso puro, porque sería unha pena que se perdera o noso idioma, igual que as nosas costumbres, igual que as nosas cousas que nos distinguen. O sea, non é malo distinguirte, é bon, non eres mellor nin peor, só que eres propio. Eu pareceme que os árboles non medran sin raíces, entón son as nosas raíces. O sea, tiñemos o compromiso, debíamoslo ter todos, de que non se perdese o noso idioma. Temos a sorte de vivir en Xove. Aquí falase moito galego. Si, tamén vexo nenos falando castelán, pero tamén vexo moitos falando galego. E moléstame moito escoitar frases que escoito moi a menudo de que gracioso, que ben que ese neno, que gracioso está. Moito me gusta escoitar os nenos falar en galego, que graciosos están. Non, mira, graciosos non están. Quero dicir, non me gusta que digan que están graciosos, están falando o seu idioma, non é gracioso.